Ola, boas tardes, son o vosso compañeiro Pelayo Pérez Fijo e hoxe vou vos falar sobre os hórreos. Relación co medio físico e finalidade. Os hórreos encontras en lugares rurais, especialmente nas leiras ou nas fincas. Estas sempre están preto das casas, xa que eran para protexelos dos animais e da humidade. Con isto, cos hórreos, conseguimos que os alimentos se manteñan nun estado óptimo para o seu consumo. Os hórreos teñen unha estrutura rígida, estable e resistente. Segundo o seu material de construcción, clasificamos os hórreos en hórreos de madeira e hórreos de pedra. Os hórreos de madeira están formados por madeira, evidentemente, que é un material de orixe vegetal. Antes de construir o hórreo, as madeiras son pintadas e vernizadas. E antes deso, son cortadas á medida, para que o hórreo quede o máis perfecto posible. Nos hórreos de pedra tamén están formados de materiais de orixe vegetal, xa que as pedras proceden do medio ambiente. E os hórreos están formados de pedras graníticas. E o seu tellado, dependendo da zona, é de tella ou de pizarra. A pizarra utilízase nas zonas máis interiores. Agora, vindo aquí. Moitos hórreos, neste precisamente non, aquí abaixo están os tornaformigas. Despois están os pés. Despois, máis arriba, os tornarratos. Aquí e arriba, xusto en riba destes agujeiros, hai dúas especies de proteccións chamadas dinteles. Os dinteles, entre os dinteles está isto, que é toda a pedra granítica que é o que forma a fachada do hórreo. Como vedes, ten unhas pequenas ranuriñas que son utilizadas para que o que gardemos dentro do hórreo pode respirar e se seque ademais. En conxunto, as ranuriñas e a pedra chamase doelas. Despois, en todos os hórreos hai unha porta. Do que sea, a porta ábrese, saca unha escaleira e que a escaleira sube. Dentro encontraremos todo o que xamos guardado en perfecto estado e seco. Bueno, isto ha sido todo. Espero que vos gustara. Adiós. Thank you.